O presentador de programas como Corremundos, O Máis Viral ou 48 horas para o sí. Sí, e tamén de Latitude Galega, no que amamos a vida de galegas e galegos que viven no estranxeiro. Que ben, pois imos recibilo cun forte aplauso. Nada, moitísimas grazas polo convite. Faime especial ilusión estar aquí como veciño de Sigüeiro que son. Quero darlle os parabéns a todos os nenos e nenas que hoxe van subir ao escenario, porque sempre é moi difícil mostrar o talento diante de todo o mundo, e iso xa é un mérito impresionante. Mais, cando facemos un tema tan importante como este, que son as migracións, eu teño a gran sorte de presentar un programa no que coñezo galegos e galegas que andan por aí fora, e sempre nos gusta pois, que a eles les vaya ben, que se adapten aos sitios. E creo que ten moito que ver tamén coa nosa vila, porque somos unha vila na que vivimos 50 e pico nacionalidades distintas e que ben nos entendemos todos, non? Pois que así sexa por moito tempo, porque en Sigüeiro collemos todos, entendémonos ben, e que proxectos como este sobre migracións e sobre explicar a adaptación das persoas noutros lugares que vayan adiante e que así sexa. Desexando xa ver as obras.